Pois se vos parece, seguimos falando de máis consecuencias deste tren de borrasca sobre a comunidade e o mércores pasados en el máis lonxe falábamos da morte dos berberechos na ría de Noia polo exceso de auga doce e hoxe pois toca falar da desesperación das mariscadoras de Carril. A baixa salinidade que leva auga por tanta chuvia acaba tamén coa ameixa. Viñemos a Carril preparados para faenar, pero mariscadoras imos ter que quedar en terra. Non podedes traballar máis este mes de febreiro? Non podemos traballar este mes de febreiro e xa vimos de xaneiro que de 10 días que tiñamos de traballo tuvemos que anular 5 e estes temporais pois non axudan a que a auga doce poda marchar. Xa só con mirar a auga nos damos de conta de que ten unha cor extraña, está como revolta, non? Cando notas a auga así acastañada é por a auga dulce. A auga dulce que baixa do río e despois os ventos, sobre todo o suroeste, mezcla. E claro, as capas baixas de auga mezclanse ca doce e claro, baixa a salinidade en toda a columna. Tan baixa está a salinidade, sí. O normal é que a salinidade este en 35. Hoxe falamos de 1,8 aquí na punta do muelle. Na plataforma que está en Cortegada está a cero. A cero. De 35 a cero. A meixa babosa xa morreu toda prácticamente e a xapónica está empezando a estar xa tocada. No 2023 xa tivestes unha situación semellante, non? Sí. Isto é lotería cada 2 anos. Cando miña nai era pequena, tiñas unha riada cada 5, 6, 7 anos. Pero agora levamos desde o ano 2021 3. E como estades de ánimo? Mal, son perdas, unha perda de inversión, outra a perda da seguinte inversión que hai que facer. Veñen os meses, hai que seguir pagando a Hacienda, a Seguridade Social, os sueldos. Se non é beneficio, pero tens que limpiar igual, sea como sea, tens que limpiar igual. Son tempos difíciles, non? Sí, complicados. Que podedes facer? Pois esperar, porque a cousa pinta mal. Moi mal, pinta moi mal. A ver se desagua un pouco o río e cambia os sistemas. O problema vai ser o parte meteorolóxico que ven para dentro de 15 días, que vai ser o mesmo prácticamente que levamos desde todo o mes de xaneiro. Esperemos que non sea tanta cousa que nunca foi o corvo máis negro que as alas. Solo podemos esperar a que o tempo calme e a ver o que se salva.